Vamos da CB e queríamos falar do lobo porque levamos uns cantos días con esas polémicas que teñen que ver co feito de que se queira incluir o lobo no listado de especies silvestres en réxime de protección especial, que os gandeiros, especialmente unha parte deles, cando menos do norte de España e de Galicia en concreto, pois non comparten. O debate lobos ou gando podería non ter que ser así, podería haber unha terceira vía. Hai xa uns cantos anos que unha granxa galega parece ter encontrado un modelo que permite a convivencia entre a gandeiría extensiva e a ecoloxía, a presencia do lobo. É o caso da Casa Grande de Xanceda, en Mesía, que ten máis de medio século de historia. Moitos de vostedes coñecerán pois os iogures ou os queixos que saen desa granxa que teñen gran prestixio, e hai uns anos xa que particularmente a un servidor lle sorprendeu coñecer que tiñan un sistema en esa granxa para facer posible esa coexistencia pacífica entre lobo e gando. En parte creo que era aproveitando, pois por exemplo, as burras, os burros, os mastíns ou algo así, que ademais creo que aprenderan dunha experiencia en Namibia e en Suiza. Bueno, igual isto todo aquilo que aún lle soan as campas, porque desto falamos eu creo que hai xa uns 10 ou 15 anos, e creo que Jessica Rey, que é responsable de marketing de Casa Grande de Xanceda, seguro que vai poñer os puntos sobre os íes. Jessica, moi boa tarde. Moi boa tarde. Bueno, vos como levades esa convivencia? Vos estades defendendo que é posible, non? Facer esa convivencia de ter unha explotación extensiva, con gando, con vacas, e que ao mesmo tempo o lobo poda ter un espazo relativamente preto sin necesariamente perder o gando. Efectivamente, nós creemos nunha convivencia pacífica coa fauna autóctona e tamén co lobo, por suposto. É verdad que a nosa experiencia tamén foi e a nosa decisión de convivir co lobo nas condicións na que facemos hoxe foi tamén unha consecuencia dun suceso pois algo tráxico que nos pasou no 2008, que foi que tivemos moitísimos ataques de lobo ás nosas vacas. Perdemos pois 12 vacas, houve abortos, disminución da produción, un gando moi nervioso por todos estes ataques, e foi aí cando realmente tivemos que ver unha fórmula para protexer as nosas vacas que viven libremente nos pastos, nas pradeiras de Casa Grande de Xanceda, onde pasan todo o seu día, e tamén unha forma na que o lobo poidese tamén convivir, pero que se tivese que ir buscar a comida a outro lado e non as nosas vacas, non? E ademais que estivera relativamente lonxe para non poñer nerviosas as vacas, que ten esa consecuencia, ese estrés que lóxicamente les afectaba en moitos sentidos, pero e entón a fórmula non era abatida, é dicir, non era matar lobos, sino era ver como se podían alonxar ou protexer as vacas. E onde atopastes a experiencia? Era en Namibia e foi en Suiza, nos Alpes suizos, ou onde foi? Pois contache, efectivamente en ningún momento pasou pola nosa cabeza cazar, porque eso pensamos que non era a solución, non o contemplamos como unha solución. Que fixemos? Pois fixemos algo que é bastante caro, que é vallar todas as fincas, e iso é unha parte importante, pero ademais a proporcionarlle seguridade ás vacas, a través de guardias de gardavacas, que son nada máis e nada menos que mastíns, por suposto, que teñen unha gran protección do gando, un gran instinto de protección, e burros. E esta experiencia, efectivamente, non a inventamos nós. Isto xa existe ao redor do mundo en moitos países diferentes, como Namibia, Suiza ou incluso Estados Unidos, donde o burro tamén se utiliza para protexer, pois, en Estados Unidos do coyote, en Namibia do guepardo, en fin, e nas montañas, pois, efectivamente, do lobo. Que fan os burros? Os burros non se enfrentan ao lobo, e os burros o que son é unha alarma natural. Teñen unha moi boa orella, moi bo oído, non? E enseguida se enteran moito antes de que cheguen os lobos preto das vacas. Efectivamente, teñen unhas orellas tan grandes que son capaces de escoitar cando se aproxima o lobo, e nese instante, pois, o que fan é berrar moi forte, alertando a todo o mundo de que hai un peligro cerca e que hai que prepararse para defenderse. Por tanto, os mastíns aí xa é cando se poñen en marcha, e que cando chega o lobo, pois o lobo encontrase con un escenario bastante pouco atractivo, no que as vacas xa fuxiron e os mastíns están xa preparados para recibilo. Así que esta é unha forma de alguna forma, dicirle ao lobo, vaite a outro sitio buscarte a comida.
Entón, nós confiamos neste sistema, un sistema que temos de 2008, vainos moi ben con el, non hai nada que sea completamente infalible, pero estamos moi felices, estamos moi tranquilos cas vacas nos prados, sabendo que están os burros e os mastíns. Claro, que en este caso máis que en seguir insistindo en esa especie de bandismo, non? Ou lobos ou gando, pois era por encontrar algo intermedio que permita ambas as dúas cousas, a actividade gandeira, de máis cando é extensiva, cando é de calidade, e por outro lado, por suposto, os lobos que teñen tamén dereito a unha parte do espazo natural desta terra. Pero tamén, de xeito, digamos, indirecto, estades colaborando, polo tanto, a recuperación dos burros, non? Que, digamos, que a perda da súa función laboral, pois estaban tamén en perigo de desaparecer. Claro, o lobo ten un problema na súa existencia, porque efectivamente está tamén disminuindo a súa población moi preocupantemente, e isto nós creemos que se debe máis que a caza probablemente á disminución dos hábitats naturales do lobo. O mismo pasou un pouco co burro. O burro, no seu momento, había moitísimos burros na Península Ibérica porque eran socios dos gandeiros para traballar as terras. Coa transformación na agricultura, os burros foronse abandonando e hoxe en día, increíblemente, están en perigo de desaparición. Cando os burros poden aportarnos moitísimo, son unhas fantásticas desbrozadoras para o monte, ademais, polo tanto, poden ser hasta burros bombeiros e tamén, por suposto, son uns fantásticos vixiantes para o gando, así que son, ademais, fantásticos gardavacas. Nos pensamos que temos que estudiar un poquinho máis como funciona a relación cos animais e ca natureza e nos adaptarnos a ela en lugar de intentar adaptala a ela a nós, non? E isto é un poquinho no que creemos. É verdad que a consistencia co lobo e tamén a conservar os burros e os mastíns non é barato, claro que non, require uns gastos, e nós entendemos tamén a preocupación dos gandeiros cando che atacan as vacas, porque nós vivimos eso tamén. Entón, entendemos todas as partes e pensamos que é responsabilidade de todos, non só da administración, non só dos gandeiros, senón de absolutamente todos, pedir que se conserven os hábitats naturales para a existencia destes animais e tamén apoiar todos os proxectos que se esforzan por facelo así. Os burros que poderían ser incluso, entre aspas, como unha mascota, porque son tamén moi... teñen empatía, non, cos seres humanos, conectan normalmente moi ben cos seres humanos e son relaxantes, bueno, non sei, Tico... Que te dicen tamén para terapias, Luís, claro, sí, efectivamente. Sí. Son moi sociales, e outra cousa que son os burros, e que... Os burros, referímonos, perdón, os asnos, porque decías que os burros estaban en perigo de extinción, hai unha categoría de burros que non parece que estea en perigo de extinción, pero esos van a dúas patas, perdón. Efectivamente, non, os burros dos que nos falamos son burros moi listos. Sí. Bueno, como decía, sirven incluso para terapia, non? Porque transmiten certo agarimo, normalmente son cercanos, recoñecen a xente que tratan habitualmente, teñen ese valor, non? De relaxar as persoas, incluso as persoas que non coñecen. Son increíblemente sociales, encántalles estar coa xente e, como probablemente moitos outros animais, efectivamente teñen hasta unha función terapéutica, porque nos dan moita tranquilidade. Eso sí, o burro é moi cabezón e solo fai o que a él está seguro de facer e non o que ti queres que faga, pero e tamén por eso precisamente son moi listos, son moi precavidos. Sí. Bueno, pongo postre. Que comemos hoxe de postre en riba da comida deste xantar de domingo? Que tomamos? Pois eu creo que un yogur con frutas do bosque é super apropiado para hoxe, ou incluso un xeado de yogur con arándanos, ecolóxico e de Casa Grande de Xanceda. Aí vos queda a suxerencia. Que tal vos van as cousas? Porque estamos nunha situación complicada económicamente, entendo que ben, porque é unha firma recoñecida, e entendo que a alimentación máis ou menos todos seguimos intentando disfrutar dela, escollendo o máis selecto. E que tal vos van as cousas económicamente falando?
Pois non nos podemos queixar nada, dada a situación. Nos estamos nun sector que tuvo moita sorte, que é o sector da alimentación, que non tivo que parar, poidamos continuar coa nosa actividade, fixémolo, é verdade, tamén con un gran esforzo dadas as circunstancias, e tamén estamos moi agradecidos a todos os consumidores que nesta situación siguen escollendo pois un produto de calidade, un produto que lle garante tamén que é moi saudable e que tamén nos sabemos que moitos pois nos mercan tamén pois por precisamente coidar das vacas, do medio ambiente e dos burros, e así estamos comprometidos a facelo. Desde logo, si conseguimos sortear esta crise como moitas outras empresas o intentamos, vai a ser grazas a todos os consumidores que siguen optando por esta opción, inda que moitas veces pois non é a máis fácil ou a máis económica, pero é a que realmente deciden escoller. Así que grazas a todos os nosos consumidores, que son os mellores consumidores Jessica, do mundo. Grazas, deixámoslo aquí, que chegan as noticias das dúas, e que sería para falar un rato grande. Graciñas por atendernos, Jessica Rey, ata outro día. Un bico, directora de marketing ou responsable de marketing de Casa Grande Xanceda. A vivir Galicia. Luis Iglesias.